Traballos, un programa de Radio Nova para homenaxear as persoas e aos vellos oficios que axudaron nos tempos da fame a sair adiante a moitas familias. Traballos todos os xoves a partir da 1 do mediodía en Radio Nova, un programa presentado por Enrique Vaqueiro, Manuel Boullosa e Xulio Castro, unha aposta radiofónica pola nosa xente. Ola, que tal? Boas tardes e benvidos a Radio Nova, Radio do Verdugo Oitabén, no noso primer programa sobre os oficios, un recoñecemento aos traballos da nosa xente, un recoñecemento ás labores que tiña a xente nestas aldeas, en outro tempo, labores que se foron perdendo co paso da tecnoloxía e co paso da modernidade, e que dende Radio Nova pois estamos intentando facer un esforzo para pôr en valor eses oficios de antes e intentar recoñecerlle a xente o traballo que tuveron antes e o traballo que ainda nos poden enseñar a novas xeneracións. Primeiro, antes de empezar o programa, me gustaría presentar aos tres colaboradores que somos en este programa, tres veciños do Concello da Lama, tres veciños que ademais somos ben coñecidos, algúns, sobre todo por as redes sociales, polo traballo que intentamos facer para difundir Galicia, para difundir o patrimonio cultural galego e con patrimonio artístico galego. Primeiro, aquí nos estudios de Radio Nova temos ao noso veciño Xulio Castro. Hola, Xulio, que tal? Que tal? Ben, boas tardes. É un placer estar aquí e intentar colaborar en todo o que se poida para recordar que din que é vivir, pero penso que tamén se aprende sempre algo. Sempre queda algo de todo o pasado. Así que vamos a ver se colaboramos. Moi ben, Xulio. Xulio Castro é un veciño de Xende, é un veciño que participa moitísimo cando é o Cristo de Xende, as festividades do Cristo de Xende, e que agora está estes días pasando no Día da Lama, porque a súa residencia habitual é a Coruña, onde se xubilou, e agora mesmo está pasando nos días por aquí na nosa aldea. E agora vamos a facer unha conexión con outro veciño tamén moi ben coñecido da parroquia de Xesta, Manolo Boullosa. Hola, Manolo, como estás? Hola, boas tardes, Enrique. Boas tardes, Xulio. Que e tamén por os nosos ointes dende territorio canario, que aquí temos unha hora máis cedo que aí con vos. Si, madrugaches un pouco. Nas Illas Atlánticas. Madrugaches un pouco. Manolo Boullosa, como ben sabedes, se non sabedes vou vos contar, é o último gardador do suído, e miren como xa están saindo algúns oficios e algúns traballos de antes, das últimas persoas que estuvo gardando as vacas, dos que dormían no monte e que estaba no monte. El vive en Lanzarote, na isla de Lanzarote, e a diferencia de Xulio, ainda non está xubilado. Eu penso que Manolo está deseando xubilarse xa para irse a vivir a Galicia. Bueno, non estaría malo, pero o que está pasando non sabemos cando nos imos a xubilar, pero bueno, como eu digo, o meu traballo non é de estar no andamio nin estar na mina, así que ainda que me xubile un pouco máis tarde non é ningún problema. Ademais, a miña actividade ten máis de relación social que outra cousa e tampouco paso tan mal. Ahora estou aquí por Canarias porque pertenezo a unha familia de emigrantes desde aí 4 xeneracións polo menos, que eu sempre digo que no noso escudo nobiliario, se tuvésemos, habría que porlle unha maleta, porque sempre estamos a despedirnos uns dos outros. Pero bueno, levámoslo bastante ben, aunque agora a miña actividade aquí en Canarias de emigrante interior, que non é estar fora de España, pois bueno, levámoslo bastante ben. Moi ben, Manolo. Bueno, e eu son Enrique Vaqueiro, presidente da Asociación de Veciños aquí da parroquia de Xesta, que vou intentar tamén moderar un pouco o debate con estes dous amigos meus, que, surxe cunha idea que tuvimos conxuntamente para, repito, como pôr en valor a nosa Galicia e as nosas aldeas, pois que mellor maneira de porlo en valor que a través dos oficios, dos traballos que teña a xente. E a mí me gustaría, antes de ir ao primer corte, empezar a falar un pouco sobre o tema dos oficios. Cesteiros, curtidores, ferradores, ferreiros, técnicos de radio, tetilleras, segadores, arrieiros, afiadores. Cantos oficios había antes, Xulio, que agora anse perdendo ao longo do tempo, non? Infelizmente,
casi todos os que acabas de nombrar, a maioría desapareceron. Desapareceron de maneira que foi desaparecendo tamén a necesidade deles nas nosas aldeas, porque ferreiros hoxe ven todo feito, prácticamente non hai ninguén que che veña a arreglar unha porta aquí porque non todo ben feito. Cesteiros, que me parece que non o nombraches. Sí. Nombraches, bueno, os cesteiros viñan cada X tempo, cada 2-3 meses pasaban polas aldeas e paraban ao mellor 15 días en cada aldea, porque tiñan que ir nas casas e arreglar as cestas ou facer cestas novas. A maioría das veces era arreglarlas porque o diñeiro non sobraba. E como os cesteiros, pois moitas cousas máis, os segadores. Hoxe non se sembra nada, non hai trigo, non hai centeo, a erva, veñen as máquinas novas, é moito máis sinxelo, non? Menos traballoso. Manolo. Pero é bo recordarlo. Manolo, tu opinión sobre os oficios de antes? Bueno, sí, ten moita razón, Xulio, a maioría desapareceron ou están a piques de desaparecer. Hai algúns que se modernizaron, como dos canteiros. Siga habendo canteiros, o que pasa que as ferramentas que ten son moito máis dadas de traballar que como se facía naqueles tempos. Eu teño unha anécdota dun oficio daqueles que era o dun afiador, porque eu estaba aquí hai xa bastantes anos. Estaba unha tarde de fin de semana sentado no meu xardín aquí da casa e de súpeto sentín unha musiquiña moi familiar, eso de dixen, carallo, ese nin que fora un afiador, dixen a muller. E levantei a cabeza por riba do muro e efectivamente viña un afiador, neste caso non viña coa roda aquela, senón que traía a súa bicicleta, que traía o trebello coa máquina de afiar atrás. Era un gallego, parei, no? Saín fora e dixenlle, mira, ti afías. El mirou así con cara de, logo ti que pensas que para que traio esta pedra aquí atrás, non? Entonces, xa nos demos a conocer, el era galego, eu tamén, el recordo que casualmente era de Nogueira de Ramuín, donde son a maioría dos afiadores. E inmediatamente entré na cociña, saquei todos os cantos, todos os coitelos e toseras que topei, e leollos para que se puxera a afialos. máis que para afialos, para recordar eu aquelas épocas da miña nenez, de cando iban polas portas, polos pueblos e polas aldeas a afiar todas as cuchillerías e todas as cousas, podas e todas jalañas e todo aquilo. Entonces, ainda tomamos os cafés e tal, quedoume grabado moi gratamente aquel recordo de un afiador galego en Canarias. Eu che gaño, Manolo. Che gaño por distancia. Como ben ti sabes, tamén estuve un emigrado, ¿no? Tuve 5 anos en Salvador de Bahía. Tamén vin un galego co chifro pola rúa un día diante do mostrador da panadería, oín o chifro. Levaba pouco tempo ali, entonces levantei a cabeza, quedeime así mirando. O dono da panadería mirou para min e calou, pero cando volveu a chifrar o home, eu volvín a quedarme así como, que coño pasa aquí? Entonces díxome o xefe, sí, non te espantes, que é un afiador, deixa que chegue. Efectivamente, chegou o home, levaba pantalóns de pana, co calor que fai na Bahía, unha camisa de cuadros, que non sei de que tela era, pero fina non era, e levaba a roda, Manolo. Levaba a roda como levan os afiadores de Orense. Esa roda pesa, non? Esa roda pesa. Según me contaron, levaba ali casi 30 anos.
E o home conservaba non só a roda, conservaba o pantalón tamén, por si acaso. Bueno, pues mira, esta anécdota que conta Manolo e que tamén está contando Xulio, de como pues un oficio tan bonito como era o da fiador, topárono en dous sitios tan distintos, porque eran os oficios aquí moi de Galicia, como di Manolo, de Nogueira de Ramuín, era a maioría dos afiadores. Nos presta para facer a nosa primeira pausa con unha canción belísima de Fuxan os ventos, dedicada xustamente os afiadores, que vamos a escoitar e despois volvemos ao debate sobre os oficios en Radio Nova. Con ventanas e balcón. Dale la roda, dale madeira para afiar a que te queira. E o cuchillo seu traballo e seu tixeira. Dale la roda, dale madeira para afiar a que te queira. E o cuchillo seu traballo e seu tixeira. O programa de Radio Traballos, na súa primeira edición que temos en Radio Novo 107.2, a Radio do Verdugo Oitabén. Estamos aquí Xulio Castro, Manolo Boullosa e Enrique Vaqueiro falando dos oficios en xeral, facendo un análisis en xeral sobre os oficios que tiña a nosa xente,
intentando desenvolver o que vai ser estos programas de entrevistas ás persoas das nosas aldeas que se dedicaron a cousas que agora, pois por azares do destino xa están en desuso, non? E eu quería facer unha reflexión con Xulio e con Manolo, agora que falaron da emigración, non? Que é verdad que nos, a conta desta experiencia que tuvo co afiador, moitos dos nosos galegos con eses oficios foron do outro lado do mundo ou a outros países a levar ese oficio. E hai un oficio que estuvo moito tempo impregnado aquí en Galicia, que vai se desaparecendo, que é o tema das tiendas estas de abarrotes, non? As antiguas tabernas na que se vendía un pouco de todo, as tiendas coloniales. Manolo, era un oficio moi importante aquí nas aldeas e foi un oficio moi importante que lle fixo ganar moitos cartos a moita xente fora, verdad? Sí, bueno, tiendas de... Aquí en Canarias, déxame dicirche que ainda quedan tamén algunhas tendiñas desas, que aquí chamanlle ventitas, donde o mismo che vendían 1 litro de viño, que 1 kilo de mel, que unhas patacas, que un paquete de xabón para lavar, ¿no? Eso era a mi idea naqueles tempos nas aldeas pequenas, donde había aquela especie de taberna coa súa sección de coloniales, das cousas para consumir no día, debían ser como os puntos wifi hoxe, donde iba todo o mundo a enterarse do que pasaba pola aldea adiante e donde se relacionaban todos os veciños alrededor do mostrador aquel de madeira e aquel piso que estaba cheo de serrín, donde non se barría, senón que cambiabas o serrín cada 3 ou 4 días. Pronto, era unha das imaxes que sempre me quedan gravadas a mí na miña memoria e no meu olfato cando entrabas naquelas tabernas, aquel impregnación aquel olor tan particular que había nas ventas aquelas. Xulio. Sí, eran aqueles pequenos centros comerciales digamos que ocupaban o sitio que ocupan os centros comerciales, pero en miniatura, non? Pero podíase topar de todo. Ali mesmo topabas roupa que chapras para os tamancos, para as zocas, e a mesma base dos zocos, as madeiras xa feitas, que había moita xente que na casa había pouco diñeiro, entonces na mesma casa lle puñan a madeira abaixo os zocos, comprábanse feitas, logo se adaptaban, como estaban por números, adaptábanse a tamanca o tamanco, na mesma casa se colocaban. Entón, neses sitios encontrabas de todo, absolutamente de todo, coa ventaxa de que podías tomar un viño, tomarte unha tapiña, comprar de todo, ou encargar, que moitas veces se encargaba o taberneiro. Logo, máis tarde, xa veu o teléfono público, era o lugar de comunicación tamén, porque había que ir á taberna para chamar a Brasil, para chamar a México ou a Canarias. Claro. Que era así. O que pasa que moitas veces había que escoitar ao taberneiro dicindo, a ver se calades que está falando fulano. Claro, fulano lá na esquina falando coa muller a mellor, ou a fulana falando co home que estaba fora. Nada, que de intimidade había moi pouca, pero valía para todo. Eu si me gustaría que aí Manolo vai me axudar, porque Manolo conoce ben. Bueno, a taberna está de Antonio, o señor Eladio no Seixido, e eu teño unha devoción especial pola taberna de Verducido. A Manolo, cando vende Canarias, gustame levarlo ali, porque inde das poucas tabernas que sigue conservando eso, non? Aí vendenche o pimentón a granel, e ainda che venden corda, e vendenche, aunque sea, que calquera cousa, non? Tuvo unha bahía tamén. E en México. E Manolo, aquí na Lama, ti como estás casado na Lama, aquí tamén había unha tienda desas aquí na Lama, non? Sí, hubo varias tiendas, pero das últimas que quedaran era de que llamamos familiarmente Cachón, máis la muller, non? Que tiñen ali diante a plaza. Tamén é un sitio de reunión moi importante daquela. Mesmo no bar aquel de onde resentaba primeiro o pai de Cachón e despois el, hasta as altas horas da noite, podías ir a calquera hora ali, se che facía falta 1 kilo de bacalao ou unha corda, ainda tiñas tempo de ir, aí non había horarios de peche. En Xende ahora non hai ninguna. Houve unha, a dos Hermida, sí, que tiña de todo.
ali podías, estaba o correo, estaba o teléfono tamén, despois encontrabas de todo. Pero falada da Lama, aquí na Lama eu recordo bastantes. Estaba de Clodemiro, estaba o señor Gerardo, sí. E o xenro que tiña o comercio enfrente tamén. Aquí baixando na carretera estaba unha que chamaba de Natividad, que tamén tiña algo de todo, sobre todo tiña roupa, cousas así, e ainda que ainda falamos pouco antes do programa, que é o tema, por exemplo, dos grañudos. Además había os que viñan vendendo polas calles, e a maioría eran veciños da Graña, non? Entonces esa xente viña co coche repleto, xa era cando había máis carreteras, ou como viñan antes? Viñan con cabalos, a maioría traía, a maioría non, que era normalmente era un ou dous os que viñan por aí, non? Pero traían un cabalo e unha mula. O que acostumaban a traer era unhas alforxas na mula e uns fardos grandes no cabalo. Os grañudos normalmente traían roupa sobre todo de casa, mantas, sábanas, colchas, toallas, manteles daqueles de cuadros blancos e vermellos que se usaban nas tabernas, que ainda hoxe se ven algúns por aí en lugares típicos que se están pondo de moda últimamente. Os grañudos viñan pois cada X tempo tiñan a ventaxe de que lle podías incluso encargar cousas. É dicir, a ver, a próxima vez que veñas me traes isto, un tipo de manta, un tipo de toalla ou cosas así. Eles non traían nin tablet, nin móvil, nin nada disso, nin siquiera traían unha libreta para anotalo, pero pasasen 2 ou 3 meses eles traían o encargo. E iso que moitas veces non cobraban en diñeiro. Manolo, sí. A ti tocache bastante tamén, que conoces ben esa zona, que conoceches ben a xente, os vendedores da Graña, non? Sí, os Grañudos, home, é un pueblo dos poucos pueblos que eu cando conocín os Grañudos foi cando na miña actividade como gardador no Suído, que escapaban os arbacas para lá para Graña no inverno, porque había moitas carballeiras por ali, e refugiábanse o gando por ali no inverno. Entonces tocaba a mir casi todas as semanas salía a Graña a buscar arbacas que nos marchaban para lá. E recordo que había 2 tabernas, siga habendo hoxe 2 tabernas, o que pasa que daquela había 2 tabernas e 4 veciños nada máis. Hoxe, pues, bueno, só viñan, no inverno non había ninguén, despois viñan no verán a xente que estaban espallados por moitas partes, sobre todo en Venezuela, que hubo moita tradición de emigrar para Venezuela, dali da parroquia de da Graña. Pero eu recordo que sempre me trataron estupendamente ali. Sí. Era unha xente estupenda. Se recordo as historias que me contaban, parece ser que eles iban hasta Bilbao. Facían un recorrido hasta Bilbao, de Bilbao regresaban e así andaban todo ano, excepto no mes de xulio, porque no mes de xulio celebran o seu patrón, San Bernabéu. Parece que é San Bernabéu, non? O San Bernabé. O San Bernabé. E o San Bernabé era cando aproveitaban para facer as bodas, os bautizos e todo o que estaba relacionado con esos actos religiosos da familia, porque estaban todos xuntos aí. O mes de agosto non se saía atrás. Entonces era cando se enchía a aldea de xente. E se vas ahora a Graña non ten nada que ver co que era aquela aldea, porque si foi moito para arriba, económicamente foi bastante ben, porque ademais traballaban 25 horas diarias, como lle dicía eu, e ves aquí aquel cheo de chalés e mansións. Non hai moita xente polas semanas, pero os fines de semana acostumbran a vir moito. No Branxa non se diga. Sigue habendo as 2 tabernas. E unha das tabernas, a segunda, que está ali no centro do pobo, está exactamente igual que hai 40 anos, cando estou falando. Ainda tiña o cableado así por fora, co teito de madeira e aquel mostrador. Non cambiou nada, me deja pena ir a Graña solo para sacarlle unha foto a aquela taberna, porque está tal como estaba naquel tempo.
No, o problema que tes ti é que tes un irmán que é un fanático da graña, entón cada que ves aquí sempre che toca algunha cena nesa taberna, non? Sí, a meu irmán creo que o fixeron xa fillo adoptivo da graña. Bueno, mira, quero relacionar un tema que tamén falábamos antes dos micrófonos. Ahora que vamos falando destes grañudos dos que andaban vendendo, que tamén era un oficio, tamén había outro oficio. Eu quero saber se lle chamamos oficio a eso que lle chamaban o extraperlo, porque tamén andaba outra xente que tamén andaba comprando, vendendo cousas, pero andaba de maneira ilegal, ¿no? Entonces, ustedes que opinan? O extraperlo era un oficio? Eu penso que, como dixemos antes fora de micrófono, posiblemente non se lle pudera chamar así, pero chegou un momento naqueles tempos que casi se pudera considerar un oficio, porque había moita xente que vivía diso, e moita xente que vivía tamén pendente diso, porque, a ver, aquí as cousas eran moi caras, estaban racionadas, entonces había cousas que viñan a través da raya, e había que contar con esa xente para poder conseguila. Exacto. Entonces, digamos que sin eles había que pasar máis miseria da que se pasou. Manolo, extraperlo? Sí, bueno, extraperlo, había dous tipos de personas que se dedicaban a extraperlo. Os que o facían de forma industrial, vamos a chamar así, que eran os que estaban arriba de todo e dedicabanse a traer todos esas importacións, porque chamaban extraperlo, pero non era o que non se traficaba con drogas, afortunadamente, era con bens de primeira necesidade, tabaco. Bueno, tabaco non era necesidade, pero o que era azúcar, café, sobre todo, medicinas. Houve tempo que algunhas medicinas que non sabía, había que traíanas de extraperlo tamén. Aquí a penicilina, por exemplo. Aproveitaban para ter nas súas alforxas algo de extraperlo cando pasaban pola raya seca, por aí, sempre traían algo. Pero o que decía, houve outra parte de extraperlo que era o que se dedicaba a xente común e corriente. Miña propia abuela anduvo co extraperlo, o que era traficar con millo, por exemplo, ir cambiar a Ribeiro por viño ou cousas así, non? Pero eso era, normalmente o que traficaba era poucas cousas que che cabían dentro dunha bolsiña por riba do cabalo. Unha bolsa ao lombo, unha cestiña. Os ovos, Manolo, que non daba moito para enriquecerse, era para poder chegar a fin de mes moitas veces. Supervivencia. O que se facía que echaban extraperlo. Extraperlo, eso, o que se chama extraperlo originalmente, eso era unha máquina da ruleta, pero despois cambiaron o nombre, foise adaptando, e todo o que estaba en negro, toda a economía en negro, pues pasou a chamarse extraperlo. A mí chamaba moita atención, Manolo, que sabes ben a anécdota de meu avó, que dixo que efectivamente a bisabuela andaba ao extraperlo, sobre todo os ovos, entonces andaba vendendo os ovos na casa, ¿no? E entonces cada que viña un ovo a galiña iba a andar ao extraperlo os ovos, e meu abuelo comeu, que era o fillo, comeu o primeiro ovo cando chegou a México. E dixen, pero como pode ser posible si a abuela se dedicaba a extraperlar ovos? Sí, pero es que os ovos da casa non se podían comer, esos iban todos a extraperlo. E o primeiro ovo que comeu meu abuelo comeu en México, es que manda. Bueno, pues entonces, mira, relacionado con esto, volvemos a facer unha pausa, tamén con outra canción. Hoxe estamos de homenaxe ao Fuxan os Ventos, porque é un grupo musical galego que dedica moitas cancións a este tipo de oficios, e tamén ten unha canción dedicada ao extraperlo que vamos a escoitar aquí no micrófono de Radio Nova, o programa Traballos. En esa saya que tanto valor llevas, llevo garrafos y fobas para ir a extraperlar. Que levas en esa saya que tanto valor llevas, llevo garrafos y fobas para ir a extraperlar.
extraperlo, niños quiere trabajar. Con eso do extraperlo, con eso de extraperlar. Con eso do extraperlo, niños quiere trabajar. Esas alforjas que tanto valor llevas. Llevo café, azúcar, garraya de Portugal. Que llevan esas alforjas que tanto valor llevas. Llevo café, azúcar, garraya de Portugal. Estamos aquí de volta en Radio Nova 107.2, a Radio do Verdugo Oita Ben, no programa a Traballos, un homenaxe e un recoñecemento á nosa xente que dedicou a súa vida a oficios que hoxe xa non existen. Antes nos quedábamos falando dos ovos e de como a xente traficaba e andaba o extraperlo, a canción que acabamos de escoitar de Fuxan os ventos, e hai outros oficios máis interesantes relacionados coa comida, non? Onde a nós... igual tanto non, pero sabedes que hai unha parroquia como é a parroquia de Caroi, a parroquia de Corredoira, na que hai un oficio que aínda se conserva hoxe en día e que tendremos oportunidade de entrevistar a unha desas maestras tetilleiras, non? Esas mulleres que se dedicaban a facer as tetillas e venderlas nas feiras e que aínda hoxe en día pois hai algunhas que se dedican artesanalmente a facer esas tetillas, non, Manolo? Sí, bueno... é de agradecer que ainda queden algunhas mulleres e homes, pode ser, non? Que se dediquen a facer aquelas tetillas de forma artesanal, porque ten chegou a diferencia de cando lle metes o coitelo a unha tetilla desas ou a cando pillas unha feita de forma casi semi-industrial destas que che venden por aí nos supermercados. Non ten nada que ver. Ademais, é unha forma de sacarlle máis rendimento o gando, sobre todo o gando vacuno, as vacas, porque pues cada vez ten menos rendimento, entonces a poder generalizar un pouco na venta de tetillas, pues a que hai un rendimento extra, un valor engadido que ten. Xulio. Bueno, eu teño que recoñecer que nese sentido non teño moita idea do que era de como se facían, porque aquí nunca houve unha tradición grande de facer queixo nos nosos concellos, nin na Lama nin nos que están próximos non houve unha tradición. Sempre houve algún particular que sí facía queixo, pero moi poucos. Entendo máis de comeros, eso sí que me gusta moito a tetilla. Cuidado con ella, que ninguén se equivoque. Eso al final eu supoño que non estaban pasteurizadas, ¿no? Como están as de ahora, ¿no, Manolo? Hola. Que sí, que non estaban pasteurizadas esas tetillas, ¿no? Escoitoche fatal. Escoitache mal, non te preocupes. Bueno, mira, seguimos con outras temas. Espera, mira, unha cousa, un apunte que vou facer, que ahora que estamos falando dos oficios e acaba de pasarme pola mente. Seguramente faremos algún programa sobre os arrieiros, pero pasou unha hora pola cabeza non o arrieiro, senón outro oficio non que está en extinción, senón un animal que está en extinción, e que é a mula. Sí, señor. Porque antes mulas había moitísimas en todas as parroquias. Eu teño aquí documentación donde na parroquia de Lama chegou a haber máis de 600 mulas, todas dedicadas para
pa carga, pa o transporte. En realidad hubo un momento en que nada máis casi todo o mundo como segunda actividade tiña de ser transportista, non só de viños, senón de outras moitas cousas. E había moitas mulas que agora están desaparecendo ou prácticamente están en peligro de extinción. Sí, é moi difícil. O apunte que tiña ahora mesmo. Sí, efectivamente, a mula é un híbrido, non? Sí. É un híbrido e efectivamente facíase justamente para que tuvera maior resistencia e agora o falto deso claro que temos moito máis, non? E está desaparecendo. Tamén hai outro oficio que me gustaría comentar con ustedes que creo que é importante tamén destacalo, que Manolo tamén conoce ben e Xulio conoce ben, que é o tema dos peóns de carretera. Había xente que se dedicaba a limpar as cunetas e a estar en mantenimiento desas carreteras de outra maneira, de outro xeito moi distinto como se está facendo agora, non? Sí. Vivían deso, chegaron a ser empleados das diputacións. Era xente que en moitos casos incluso tiñan unha casa pagada pola diputación e vivían arreglando as cunetas e levando terra, barro, para aqueles buratos que se iban a abrir, porque era morrillo, eran carreteras de morrillo. No inverno, coa chuvia facíanse baches, e eles eran os que trataban de tapalos. E ás veces, bueno, había parroquias que lle afectaban máis que outras, dependendo da orografía do terreno. Había seus cabreos co caminero, porque leva moito tempo pola banda de lá e pola banda de acá non aparece. Non arregla. Sí, pero desapareceron, agora son innecesarios, agora xa non hai. Manolo? Sí, eu recordo ainda algún chamabanlle peones camineros naquela época. Eu recordo un que me parece que era de fumar. Sí, era meu tío, era tío meu. Morrillo, ainda non se inventaron o asfalto por aquí arriba, ainda non chegara, ainda estábamos casi saindo da idade media naquel tempo, e andaba polas carreteras, amorrillando, limpando as cunetas, e recordo que lle agradaba moito que os saludases cando pasabas polo coche, porque había moi deste que pasaba e nin siquiera miraba, e agradecía moito. Tamén, falando de peóns camineros, teño que decir que na miña nenez, unha das actividades, non lle vou chamar oficio porque non era permanente, era a de cando tiñamos a carretera do pobo que estaba todo de morrillo, pois cando viño o inverno levaba todo por aí baixo. E non había peón caminero, entonces puñamos un día cada 3 meses, ou cando fixera falta, para que un veciño de cada casa fose a traballar a reparar os baches e as cunetas da carretera de Morrillo. E me encantaba a mí porque eu era o encargado carretilleiro que levaba todo o recebo e o Morrillo por ali. Sobre todo, encantaba a mí porque ademais iba moitas rapazas. Entón, claro, eu agradame lerear con elas, era unha oportunidade que tiña tamén para facer vida social naquel tempo. De que no fondo todos fomos alguna vez peones camiñeros nesas aldeas. Claro. E se tiña que facer un pouco máis, a veces estamos esperando a que veña o goberno en turno, sea ayuntamento, sea diputación, para limpar a cuneta que tes enfrente, e a veces daquela non facía falta eso. Bueno, en primeiro lugar que xa non había, no, para que a xente tuvera máis ou menos arranxadas a tal. Supoño porque tamén vivían un pouco máis deso, no? Manolo din que antes nos camiños a señora cando iba unha veiga determinada levaba a fouciña na man, a silva que iba aparecendo por aí xa iba cortando e xa iba limpando e iba deixando gobernada. Eu tamén quería facer unha reflexión, por exemplo, con leñadores, os ferreiros, polo tema para facer un carro, porque para facer un carro de vacas, Manolo fai tempo que había medito que estaba coa idea de facer non sei como irá ese carro, se está facendo alá ou está facendo aquí, pero para facer un carro era bastante complexo, e entón aí facían falta varios oficios. Facía falta un ferrador, un ferreiro, máis ben un ferreiro que fixera as partes que eran de ferro, esas rodas que tiñan os carros, as ferraxes das rodas, e un madereiro que arranxara madeira para facer o carro, non? Bueno, o madereiro normalmente en todas as aldeas había xente que sabía escoller
a madeira para facer os carros. Sabía de que carballo se podía sacar para facer as rodas, a cabezalla, as chedas, todas esas partes do carro. Escollían a madeira e despois era cando viña o serrador que para facer as pezas correspondentes, non? En canto ao ferreiro, xa había ferreiros que estaban especializados, digamos, en facer as ferraxes para o carro. Iso normalmente vendían incluso nas feiras. Comprabas os arcos xa feito das rodas da ferraxe, xa viñan feitas, simplemente era despois quentalas e doblalas un pouco máis para adaptalas á circunferencia da roda. Se comparaban feitas. Manolo? Sí, bueno, os carros están moito na miña memoria porque eu vim facer un carro no corral nun corral do tío Adolfo ali na Coutada. Vino como empezou desde que eran troncos de madeira de carballo hasta que acabou sendo un carro de madeira. E vin como iniciou desde un principio. Daquela, como ten razón Xulio, o que era tema de ferreiro, eso non se facía no pobo porque non tiñamos foxe ni nada, pero de carpinteiro era como o dito que se di de médico, poeta e loco, todos tenemos un pouco, por daquela todos de carpinteiro nas aldeas tiñamos un pouco de maña, xa fora coa machada ou coa azuelo ou co serrón ou co tronzador, casi todo o mundo sabía manejar algo eso. E contra a axuda dos veciños por facían os carros. E debo decir que como non era unha produción industrial, senón que era artesanal totalmente, non había dous carros iguales. E cada carro diferenciábase dos veciños polo chear do eixo. Eso era importantísimo. Unha cousa que desapareceu porque nunca máis podemos ver carros nos museos por aí, pero nunca máis escoitaremos cantar un carro como cantaban daquela cando viñan da Carballeira ou do Monte carregados de toxo ou carregados de leña e que soía por pasar polas corredoras do pueblo. Pues eran diferentes os carros comuns da casa, os carros que usaban, por exemplo, os carreteiros, que eran uns profesionais que se dedicaban pois a carretar a madeira desde onde se cortaba hasta as carreteras ou as pistas que había naqueles tempos. E os carros dos carreteiros normalmente eran tirados por bois, eran uns carros con rodas un pouco máis grandes e o chear deles tamén era máis grande. Sabíase perfectamente cando había un carreteiro na aldea. Bueno, estamos chegando ao final do noso programa xustamente relacionado con esta última aportación que fixemos o tema do carro. Vamos a por a última pausa e depois xa nos despedimos deste primer programa do tema dos traballos, e esta última pausa vai relacionada outra vez con Fuxan os ventos, unha canción que creo que todos escoitamos, moi coñecida, dedicada xustamente ao carro. Xa ninguén, por eso meu carro canta o seu eixo tamén, que a señalidade me espanta. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta o seu eixo tamén, que a señalidade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como unha subido, aunque as vegadas saudoso faise no arrecho chino. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta o seu eixo.
Sábese Carballo e Freixo que fermosa súa feitura, que lixereza do meixo. As cousas vanse alegando, por onde o meu carro pasa, carreta merva probando, traime a colleita pra casa, non canta na cha ninguén. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta, non canta na cha ninguén. Por eso meu carro canta. Radio Nova, a Radio do Verdugo e tamén o programa Traballos 107.2, un programa dedicado ao recoñecemento e homenaxe a os traballadores, a xente que se dedicou a outra cousa nos nosos tempos. O noso primer programa penso que saiu moi ben, solamente facemos esta última intervención para despedirnos. Manolo Boullosa desde Lanzarote. Pois un saúdo para ti, Enrique, e máis para Xulio, que os hago extensivo aos nosos ointes. Boas tardes desde a casa dun emigrante interior en territorio canario. Moi ben, Manolo. Xulio, gracias. Manolo, boas tardes. Bueno, pois tamén un saludo a Manolo e a ti, gracias por invitarme. Gracias a Radio Nova por darnos esta oportunidade. Esperemos que non se aburriran de nós e que estamos abertos, me parece, para escoitar suxerencias, para que a xente poida participar e mellorar todo o que poidamos o programa. Hasta outra, boas tardes. E por último, Enrique Vaqueiro despídese tamén. Gracias a Antón Xil por estar no equipo, aquí traballando con nós, gravando todo. Xa sabedes, o programa Traballos, unha entrevista cada semana, todos os xoves a 1 da tarde, en Radio Nova 107.2, os oficios que tiñan a xente de antes. A próxima semana entrevistaremos a Claudio Vilanova, un veciño ben coñecido en Gaxate, que dedicou toda a súa vida a reparar radios antiguas e a facer radios e televisións. Moitas gracias e boas tardes. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. E o meu carro é serenadura, sábese Carballo e Freixo, que fermosa súa feitura. Traballos, un programa de Radio Nova para homenaxear as persoas e aos vellos oficios que axudaron nos tempos da fame a sair adiante a moitas familias. Traballos, todos os xoves a partir da 1 do mediodía en Radio Nova, un programa presentado por Enrique Vaqueiro, Manuel Boullosa e Xulio Castro, unha aposta radiofónica pola nosa xente.